As diferentes administracións e as comunidades de montes de Sallar e Castrogudín comezaron as reunións para analizar os danos producidos polo incendio sufrido en agosto, así como as posibles medidas a tomar no futuro. Segundo as comunidades de montes, a Xunta ten claro que o incendio foi provocado. Si, ademais non lo confirmaron eles onte. Si, despois de que fixaron xa as investigacións e tal, si foi provocado. Saben como se iniciou? Din que foi manual, un mechero, típico, non? Ir ali e encender o lume. Vamos, non houve ningún artefato, nin houve nada especial. Dende a comunidade de Montes de Sallar tamén realizaron os seus estudos e calculan que o custo da replantación do monte ascenderá a dos 350.000 euros. Contando cos 3 primeiros anos, porque non só é cuestión de coller e plantar, non? Senón tes que plantar, tes que despois mirar a planta que falla e volver a poñer planta nova. Entonces, nos 3 primeiros anos vainos a casi 350.000 euros o que é a reposición. Na reunión tratáronse varios temas. Un deles foi a actuación dos servizos de extinción, xa que os comuneiros defendían que se puido actuar de outra maneira e evitar a propagación do lume. Eles o que actúan primeiro é nas zonas de protección, nos perímetros, e unha vez que os perímetros estén asegurados, despois é cando poden actuar nas demais zonas, non? Claro, por parte nosa houve queixas que nós pensamos que houve zonas do monte que non tiñan que haber ardido. Pero, bueno, eles dan as súas explicacións, non? Outro dos temas foi que a técnico de investigación forestal decretou que os incendios non provocaron danos significativos no chan nin na vexetación da zona, co que todo se pode rexenerar de forma natural. Non é o caso das árbores. Claro, nós, por exemplo, que tiñamos moita plantación de pino, eso non se vai a regenerar de forma natural porque o pino era moi pequeniño, non? Entón, eso, ao final, vamos ter que facer plantacións para poder recuperarlo outra vez. A Xunta tamén pediu colaboración ás comunidades para traballar na prevención de futuros incendios. Por exemplo, facer unhas barreras naturales con plantación de frondosas, buscando eles os sitios concretos en donde, de forma que unha vez que estean funcionando, que xa teñan o seu tempo, non como agora que as teñamos xa algunha feita, pero claro, eran árboles moi pequenos e non fixeron a súa función. Tanto as comunidades de montes como os concellos destacaron a boa disposición da Xunta para analizar as posibles solucións. Solucións que dende o Concello de Caldas xa comezaron a traballar. Eu, pola miña parte, quero implicarme personalmente en botar unha man para sacar isto adiante e, sobre todo, conseguir financiación basicamente desde, eu creo que o Ministerio de Transición Ecolóxica ten unha liña de traballo que é posible e nós queremos explorar esa vía. Dende as comunidades de montes agardan que a Xunta se implique realmente e apoie a rexeneración do monte, senón terán que investir os cartos únicamente por eles sós durante varios anos.